Coa festa do Tinto do Salnés petando xa a nosa porta, hoxe en Ribadumia presentouse unha nova edición da Andaina Solidaria que se celebra no marco deste festexo. A súa 8ª edición vai ter lugar o 8 de xuño. Para nós este é unha actividade primeiro, solidaria, que buscamos na festa do viño tinto tamén. Segundo, que é saudable, que tamén é outro dos obxectivos que tamén estamos a buscar. E terceiro, que tamén é lúdica. Por lo tanto, pois eu creo que estes tres componentes ou ingredientes, pois de alguma maneira, pois fan un pouco máis atractiva esta festa e tamén esta andaina. Por segundo ano consecutivo, a Andaina do Tinto será a favor de TDH Salnés. Queremos agradecer moitísimo que nos houvesen elexido outro ano como a entidade beneficiaria da Andaina Solidaria e, sobre todo, o abrigo e o acollemento que sempre tivemos no Concello de Ribadumia. Sempre é o noso un fogar máis para a asociación, sempre colaboraron con nós e sempre tiveron as portas abertas. A través desta iniciativa, a entidade conseguiu recadar 500 euros grazas ás achegas das 200 persoas participantes, un éxito que agardan repetir este ano. Dende o Concello, ademais, convidan a veciños e visitantes a participar para gozar dunha completa mañá chea de fermosas paisaxes. Poden disfrutar primeiro dunha andaina moi bonita, en torno a 9 kilómetros, no que recorremos pois prácticamente unha boa parte de Ribadumia, en no que pasamos por distintas paisaxes espectaculares nas que se encontran a Ruta da Pedra da Auga e a variante espiritual, e polo tanto despois hai patrimonio tamén que podemos visitar. As inscricións pódense formalizar o propio día da actividade no punto de saída na zona da Rotonda dos Castaños.